Á beira do camiño vou deixando o corpo morto. Quen tivera 20 anos pra non. Eu sempre dixen, eu vivín na Idade Media. Era unha cidade medieval, unha maravilla de cidade medieval, no? Era unha cidade moi pequena, moitos oficios, poucos traballadores industriais, porque había pouca industria, todo xiraba arredor da universidade e da igrexa, esencialmente. E era unha cidade que hoxe podemos considerar progresista, é dicir, non existía eso que había noutros sitios de xentes que agredían a xente nova que empezaba a moverse un pouco, xentes de extrema dereita ou cousas así, isto non existía, a xente era moi tolerante, seguiu sendo sempre, e foi para mí unha cidade sempre moi agradable, sempre lembro Santiago como unha cidade maravillosa na miña memoria, e así era. Podíamos dicir que era neno, adolescente, a vida habitual alí estaba xiraba, digo, arredor da igrexa da universidade e arredor do paisanaxe, é dicir, da xente do campo, do labrego, que ocupaba a cidade unha vez á semana todos os xoves. Todos os xoves Santiago era un espectáculo irrepetible. Santiago enchíase de vacas, de bois, de cabalos, de toda clase de animais de campos rurais para traballo e de milleiros de labregos de Lalín, de Noia, de tal, da Maía, tal, e dun pulpo maravilloso. Os nenos íbamos ver como se compraban os cabalos, ese era un dos entretenimentos meus preferidos, como se negociaban polos dentes, se abrían os dentes, tal. Se tiñamos cartos, rapaces un pouco xa maiores, adolescentes, nos tomamos o polvo, por suposto, e íbamos a todas as maravillas que existían alí, porque era unha feira moi importante, moi grande, todos os estafadores profesionales que vendían duros a 4 pesetas, douche esta carteira por 100 pesetas, pero dentro poden ir 1000, enseñaba que as metía, logo non había nada. Bueno, toda esa feira das maravillas que se parece un pouco ao mundo de García Márquez. Chámaste Pepiño, eres de Lalín, e vai correndo que vas perder, e déixate de caralladas que vas perder o coche. <laughs> Este era un dos chistes que máis se contaban porque era moi real. O rapaciño da boina que metía unha peseta, un real, non sei que era, nunha destes casetos que había, para ver o futuro. E o futuro que o estaba mirando mandáballe un papeliño. Chámaste Pepiño, eres de Lalín, cousa moi probable, en a maioría daqueles, e vai correndo que vai o autobús. Primeiro que un oía en Santiago cando empezaba a sair de casa a tomar viños era música. Nas tabernas cantábase. Cantábase e tíñase a gala a cantar, é dicir, un tipo estaba convencido de que era moi bo cantando, e estabas perdido, porque pasaba tarde e noite cantando, entón te daba a tarde, tiñas que cambiar de sitio, pero a veces non era un tipo que estaba presumindo de cantar ben, eran coros, 4 ou 5, que o facían maravillosamente, cancións galegas, as vellas baladas mariñeiras, as vellas baladas galegas. No sitio que nós íamos xa cando éramos da cáscara amarga, como decían os do réxime, que era o 42 do Franco, había un club de cantaores maravilloso, non? De cancións galegas populares e tradicionais, cancións da Guerra Civil, o que logo cantou Xesús Ibáñez, pois Santiago era a terra máis ou menos de Líster, non? Entón había xente, moita xente, algunha xente, que estuvo no frente con Enrique Líster, non? Eu sou moi cantarín tamén, e aprendí todas as baladas da comarca de Santiago. Porque Santiago é unha comarca moi especial, toda a bisbarra santiaguesa, cara a Lalín, cara a Noia, sobre todo, é moi galega, moi galego falante, é moi cantareira, son comarcas moi cantareiras. E eu crieime, os de Santiago, criámonos nese ambiente tamén, non? Non? Porque eu logo, cando fun coñecendo Galicia máis, dime de conta que isto non era igual en todas partes. É dicir, que o deterioro do galego e das cousas galegas en outros sitios era moi grande, non en Santiago. Entón, Santiago era que sempre como un refuxio para nós, un refuxio cultural. Dicir, bueno, Santiago. Aínda nos queda Santiago, é dicir, non? Non era igual en todas partes. O franquismo chegaba cando eras maior, é dicir, xa te ibas dando de conta un pouco de que aquel agobio político empezaba a afogarte. Dentro do colexio notabas cousas raras xa, era un colexio de cregos o que eu ía, pois cousas excesivas no terreno da religión, o nacionalcatolicismo. Isto era o principal problema alí. Fora dalí comezaba o problema político. A segunda parte, no? O Santiago universitario, onde desembocábamos logo do bacharelato. Santiago universitario, neste sentido, era unha prolongación do Santiago adolescente, pero con varios anos despois, cun réxime que xa empezaba a deteriorarse, un momento no que un era xa consciente das limitacións dese réxime e do jodido, con perdón, falando aquí en castellano, que era nacer neses anos dun réxime caduco e fascista daquel tipo. Entón te dabas de conta de súpeto de que aquilo non era o que ti esperabas do mundo, no? De que estabas condenado a vivir no marco daquel réxime, no? Eu creo que esa angustia de fondo para a xente de clase media como a min era o factor de movilización máis importante. O cineclub era o centro de toda a vida cultural e todo o estudiantado, eses 200 estudiantes, esas 200 persoas que che decía, digamos, estaban no cineclub. Ese era un público estable no cineclub, non? E procedían deses campos ideolóxicos, non? Do terceiro mundismo FLP, o comunismo clásico PC, o comunismo máis radical os chinos ou marxistas-leninistas, os socialistas de Tierno, que tamén empezaban, que era o Partido Socialista do Interior, que se chamaban, a UPG, que era a organización nacionalista que empezaba tamén, en certo modo, a ter unha presencia pública. Logo estaba, pois, a xente cristiana, digo cristiana por darlles un nome, pois cada un do seu pai e a súa nai, pero cristiana no sentido que procedían deses movimentos cristianos, non, e non tiñan accedido aún a ningunha militancia de partidos, non? Bueno, e polo medio de eso tamén había xente de dereitas, pois Santiago era unha cidade de xente de dereitas progresista, había xente de dereitas progresista, vamos chamarlle así. En Santiago non había clase obreira apenas, e había unha clase de oficio residual. Nós éramos o factor de movilización social principal, no? As propias clases medias e os seus fillos, que éramos nós, apoiados, iso sí, nos oficios, porque esa xente de oficios estaba atrás nosa, estaba connosco, xa era dos partidos nos que nós fomos máis ou menos, cos que nós fomos traballando máis ou menos. Entón alí coñecimos xa as historias do país que por prudencia os pais contaban menos, etcétera, que non se falaba, xa cara a cara coa xente que de alguna forma viña directamente dunha represión política, fomos coñecendo a historia do país e fomos tomando conciencia, sobre todo tomando conciencia de que non estábamos dispostos a vivir nun país así, non? Bueno, eu vivín aqueles anos así, viña de Valencia, onde estudiara outras cousas durante un ano, o curso anterior, inmediatamente me fun a Madrid, o meu paso por Santiago foi moi, moi, moi rápido, non? Estuve só realmente o ano 68 e un pouco do 67 e do 69, moi pouco, porque logo xa cheguei a Madrid, recalei en Madrid fuxindo da policía, foi á casa a buscarme, estaban detendo a xente para mandala, desta vez que os mandaban a, eu que sei, a unha aldea aí no monte, ala, estaban expatriando, ou, como se di, transterrando a xente, non? Entón foron a casa para collerme e mandarme non sei onde, pero eu xa esperaba que viñeran, eu estaba moi atento porque me quería marchar a Madrid, estaba mirando o mellor procedimento e abriu a porta meu pai, eu non abría as portas, estábamos meu pai máis eu daquela, nada máis na casa, vivindo, porque os meus irmáns andaban por aí, a miña nai e a miña tía estaban en Bos Aires daquela, por unha cousa de negocios, de cousas da familia,. Estábamos meu pai e eu, meu pai abriu a porta, dixéronlle: "Fermín", eu estaba oindo. No, Fermín, pero hombre, ustedes que son policías non están enterados. Fermín está en Buenos Aires con la madre que se fue hace un mes, no sé, y está allí. Esto, no, es que lo han visto aquí ustedes. No, se quedaron un pouco desconcertados, no? E meu pai soubo torealos e sacalos de diante. Entón, aquela noite mismo preparei todo para marcharme a Madrid, que me fun ao día seguinte, e coincidiu máis ou menos co suicidio, entre comiñas, co asesinato de Enrique Ruano. Era en xaneiro, quizáis do 69. Eu creo que fomos positivos, sí. Non hai tópico en ese sentido do 68ismo. Éramos especiais, en no sentido en que cada xeración o é, non? O cruce de cousas que había en nós correspondía a aquel momento. Eu dicía outro día aos meus alumnos: "Mire, vostedes son máis, son universidades masivas, e teñen moito máis que ler, teñen as redes sociais, teñen todo eso, pero nós éramos moitos menos, pero leíamos moito, éramos moi cultos, éramos moi cultos". Esa vanguarda que era culta, leía cousas, hoxe non leen. Entón, eso notábase, e síguese notando, é dicir, que hai unha distancia aí que eu non vexo que se reduza, non? Éramos unha xeración nese sentido, quizá porque necesitou máis a cultura para entreterse co franquismo, tivo esa cultura, sacámoslle partido a esa cultura tamén, foi xente que se destacou moito na área cultural, tamén na área política, uns máis positivos que outros, porque, bueno, uns foron máis burocratizantes e outros máis libres, digamos, pero, bueno, sí creo que é unha xeneración digna, polo menos de non mal falar dela.